Saudos, que tal? Moi boas noites. Comezamos unha nova edición de Minutos de Xogo, luns 26 de xullo. Hoxe falaremos de todo o acontecido este fin de semana no deporte local e dos nosos deportistas. Por exemplo, do triunfo de novo de Javier Gómez Noia nunha nova proba de triatlón das series mundiais. Pero tamén de duatlón e aquatlón aquí en Ferrol ou de natación falaremos neste programa. Comezamos. Javier Gómez Noia segue en estado de gracia. O triatleta ferrolán impúxose nunha nova proba da Copa do Mundo, neste caso en Londres, ante todos os seus rivais máis directos, entre eles o favorito Alistair Brownlee. Desta maneira, Gómez Noia sitúase segundo na clasificación xeral desta Copa do Mundo, cando restan dúas probas para a súa finalización. Os expertos agardaban un man a man entre Gómez Noia e Brownlee no circuito londinense. Este produxose. Eso sí, non foi con Alistair Brownlee, favorito e home a batir para Javi, senón co seu irmán pequeño Jonathan. O duelo resolveuse do lado do ferrolán, que encadena dous triunfos seguidos nas series mundiais e escala ata segunda posición na clasificación xeral. Xa non hai dúbidas de que as molestias están olvidadas e a boas sensacións que transmitiu o pasado mes nas probas de casa en Pontevedra e en Ferrol confirmanse. En Londres estaba o mellor do triatlón mundial. Ninguén quería perder a cita clave para a resolución do título. No segmento de natación Noia non saiu da auga nas primeiras posicións, sen embargo, enganchouse enseguida no percorrido en bicicleta. Alí, os irmáns Brownlee, que competían na casa, impuxeron un forte ritmo. A Javi costoulle aguantalo, pero foi regular e o logrou. Por diante quedaba a carreira P, súa especialidade e onde todo estaba destinado a decidirse. O ferrolán baixou da bicicleta co grupo dos favoritos. Os británicos seguían a tirar moi forte, moi valentes. E así foi ata os últimos 1000 metros, cando Gómez Noia atacou e reventou o grupo. Solo Jonathan Brownlee ameazou conseguilo. Non o conseguiu e o departamental cruzaba a línea de meta en primeira posición. O inglés entrou a 6 segundos e a terceira plaza foi para o alemán Frodeno. Da chegada hai que destacar dous cousas máis, o gran resultado do español Mario Mola, que foi quinto e que ten un gran futuro por diante, e que Brownlee, o maior, o favorito, rematou agotado e tivo que ser asistido na línea de meta. O xermano Frodeno é o líder na xeral desta Copa do Mundo con 2.767 puntos. Javi ascende ata a segunda praza, con 195 puntos de desventaxe. O ruso Brunkakov pecharía o podio nestes momentos. Todo parece indicar que entre estes tres homes estará o campeón deste ano. Restan dúas probas para poñer o punto de final a estas series mundiais. Kitzbühel en Austria a mediados de agosto e Budapest un mes despois. Javier Gómez Noia segue a aumentar as súas papeletas para volver a conquistar un título que xa coñece, pero que ten moitas gañas de volver a conquistar. Falamos agora dun deporte semellante ao triatlón, neste caso a cita foi en Ferrol, o campeonato galego de aquatlón e o campeonato de España de duatlón. O escenario foi Caranza, que acolleu os mellores representantes deste deporte. De novo, Ferrol volveu a ser a cidade escollida para diferentes probas relacionadas co mundo do triatlón. Neste caso, podemos dicir, con dúas variantes. Primeiro, o aquatlón, que aconteceu na mañá do sábado. Ao redor de 120 deportistas tomaron parte nas probas que se rexen polas normas da Federación Galega de Triatlón. Houbo diferentes categorías, dende cadetes ata veteráns. E logo pola tarde, a competición centrouse no Campeonato de España de Duatlón, que
ten outras peculiaridades que explica Cali Formoso, presidente do Clube Triatlón Ferrol. E despois pola tarde ten lugar o biatlón. As diferencias entre o acuatlón e o biatlón son fundamentalmente que son dos federacións distintas, unha da federación de triatlón e outra da federación de pentatlón moderno. E, mentras que o acuatlón hai un predominio total da natación, que é o que marca o desenvolvemento e os gañadores da prova, no biatlón, pois, predomina moito máis a carreira a pé. Nesta última prova, na categoría absoluta, o vencedor final foi o catalán Isaac López, que superou nun igualado sprint final o galego Jesús Gomar para facerse co campeonato nacional. Esta prova está dentro da Federación de Pentatlón Moderno e constou dun circuito de dúas partes de carreira a pé de 1.500 metros cada unha e outra en medio de 500 metros de natación. No caso das mulleres, Galicia tivo un papel fundamental. Estefanía Fernández fíxose co título por diante da tamén galega Saleta Castro, que acadaron un doblete para a nosa comunidade. E tamén temos que celebrar os bons resultados para os deportistas de Ferrol que destacaron en categorías de menor idade. Así, en cadetes, Camila Alonso, que pertence ao triatlón Ferrol, impúxose con claridade para demostrar a súa superioridade. Logo, máis cativos todavía, en alevins masculinos, Marco Ruiz obtivo a medalla de prata. As probas contaron coa supervisión do director técnico da Federación de Pentatlón Moderno, Manolo Montesinos, que tomou boa nota do nivel dos competidores no caso de que España participe no Mundial de Setembro en Dubai. Un fin de semana máis, Ferrol puxo a disposición dos mellores competidores as súas grandes condicións para practicar este tipo de deportes, que fixeron disfrutar os asistentes a Caranza. A organización correu o cargo do Clube Triatlón Ferrol xunto co concello, que traballan xa na preparación de máis probas dun deporte que cada vez ten máis arraigo na cidade.